Pública, é médico de atención primaria no Nicolás Peña e membro da Xunta de Personal. Vai-nos a explicar a situación actual e o que está pasando no hospital deste novo Álvaro Cunqueiro, o que está pasando e por que está pasando, e intentará explicarnos a ver se entendemos que pasa, porque me parece que non entendemos ninguén. Entonces queda damos a palabra e que nos explique a ver como vai a cousar. Moi ben, vou apoiar de pé para... Como queiras. Bueno, primeiro darvos as gracias por invitarnos aquí, darnos a oportunidade de que estemos aquí para contarvos un pouco máis que o que está pasando, porque eso creo que o sabedes ben, e vou a falar aquí de algunhas cousas, pero para intentar contaros por que pasa o que pasa, que eso que creo que non está salindo tanto nos medios, por que está a pasar o que está a pasar. E esa vai ser un pouco que vou a intentar facer aquí. Para intentar contar por que pasa o que pasa, temos que facer un poquinho de historia. Como sabedes, a área sanitaria de Vigo ten falta de recursos asistenciais evidentes, tanto en atención primaria como en atención especializada, pero especialmente en atención especializada, e desde hai moitos anos. Hai moitos anos xa que tiñamos que ter un hospital en condicións que dera resposta a esas necesidades. A proba de que temos esa falta de recursos son dúas cousas. Unha, que temos as listas de espera máis grandes de todo o país. Temos 3 veces máis de tempo de espera aquí na área de Vigo que na área de Pontevedra, que está aí ao lado. E iso só pode ser por dúas cousas, ou porque os de Vigo somos de peor calidade, ou porque temos menos recursos sanitarios. Eu creo que somos da mesma calidade e, polo tanto, a causa é real que temos menos recursos sanitarios. Eso é evidente, é unha evidencia. Pero hai outro feito importante que levamos moitos anos padecendo, e é que na área sanitaria de Vigo non temos capacidade na sanidade pública de atender a toda a cidadanía que temos asignada. E, de feito, temos un hospital privado de referencia para unha parte de cidadanía, como é o Hospital Povisa. Si tuviéramos recursos para atender a toda a cidadanía con infraestructuras sanitarias públicas, non necesitaríamos esta anomalía que ocurre, que é que unha parte da poboación teña que ir a recibir asistencia sanitaria de Povisa. Pois partindo desta necesidade real que tiñamos de mellorar os recursos sanitarios, pois levamos moitos anos reclamando melloras nesas estructuras asistenciais. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública desde o ano 2000 está reclamando que se faga un hospital. Non sei se vos acordades que se falaba, hai tempo xa, de facer o cuarto hospital para Vigo. Manter o Seral, manter o Meixoeiro, manter Povisa e facer o cuarto hospital. Eso complicaría a asistencia porque seguiríamos tendo unha atención sanitaria fragmentada en 4 sitios e manteríamos a Povisa como hospital de referencia. Entón, desde a plataforma reclamábamos o primeiro hospital. O Hospital Seral tiñamos informes desde os anos 2000 que decían que non iba a aguantar moito máis tempo, xa non había máis por donde facelo crecer, xa rachaban as costuras por todas partes e necesitábamos ese novo hospital, ese hospital que dera servicio a toda a cidadanía e rematar co concerto con Povisa e atender a nosos pacientes en condicións dignas de verdade e sin as listas de espera intolerables que seguimos tendo agora. Desa demanda do primeiro hospital se empezou a falar e alá palo ano 2006 se chegou un acordo entre diferentes forzas políticas, sociais, estaba a universidade tamén, o Concello, é dicir, se chegou un acordo que se chamaba Acordo pola Saúde de Vigo do ano 2006, donde se empezaba a planificar o que sería ese hospital. En ese acordo e en esa planificación tuvo moito que ver a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública, que puso en riba da mesa un estudio con todas as necesidades que tiñamos e con que tiñamos que facer para dar resposta a esas necesidades. Pois a raíz dese estudio naceu un proxecto do hospital que era un hospital que tiña que ser un hospital estratégico para Vigo, un hospital investigador, docente, con un alto nivel científico-técnico, con todas as especialidades e con servicios novos que hasta agora non tiñamos. Pois ese proxecto de hospital estratégico que atraera tamén coñecemento á área sanitaria de Vigo, que donde os profesionais en formación quixeran vir a formarse e non escapar, como pasa agora, pois ese era o proxecto do hospital que tiñamos. E a partir do 2006 se empezou a traballar nese proxecto, se traballou en equipo, se fixo para dar resposta a esas necesidades se fixo unha cosa que se chama plan funcional, é dicir, que necesitamos que se faga. E ese plan funcional se fixo traballando máis de 2.000 personas que traballamos na sanidade pública en grupos de traballo, cada un da súa, aportando do seu coñecemento e cada un da súa categoría profesional e da súa experiencia propia, foron aportando cousas para facer ese plan funcional que dera resposta a todo eso.
con ese proxecto participativo, entón se pediu que se diseñara un hospital para dar resposta a ese proxecto. É dicir, era un hospital que estaba feito para amoldarse ás necesidades que tiñamos, e ese era un gran proxecto de hospital. Con ese proxecto se lle pediu a varias empresas, varios estudios de arquitectura especialistas en diseñar hospitais, e entón se sacou a concurso e gañou unha empresa francesa que foi a que fixo o diseño inicial que ten a mesma forma que o hospital que temos agora. Ese diseño con velas, a parte de consultas abaixo, o bloque técnico para atrás, as camas de hospitalización por diante, organizado desa maneira, é un diseño que naceu dese plan funcional inicial. Ese plan funcional que iba a ter un área de investigación, que por suposto iba a ter un laboratorio punteiro, que iba a ter un hotel de pacientes, porque ese hospital iba a ser referencia para todo o sur de Galicia, para determinadas especialidades, e iba a ter un espacio para que os pacientes que tiñan que vir a facer un tratamento e que se tiñan que quedar tuveran un lugar próximo ao hospital para quedarse, iba a ter unha unidade específica de maternidade, porque sabedes que o Seral de Vigo é onde nacen máis nenos e nenas de toda Galicia, pois cuidar a área de maternidade dunha forma específica. Ese hospital iba a permitir que o Hospital do Meixoeiro deixara de ter o carácter do Hospital Seral que ten agora, e todo o Hospital Seral se concentrara no novo, e o Meixoeiro se concentrara en facer algo que aquí tamén temos moi mal atendido, que é o tratamento oncolóxico. O problema do cancro, que deixou de ser un problema agudo e se convertiu nun problema crónico, e cada vez temos máis enfermos que necesitan tratamento, hospital de día, todas estas cousas, e na área de Vigo estaba moi mal atendido. Entón defendíamos que o Meixoeiro fora un hospital especializado en oncoloxía, porque xa ten ali recursos tamén para tratamentos, radioterapia se podía facer ali, xa había moitas cousas ali, entón utilizalo para eso, e que fora un gran centro de referencia oncolóxico para todo o sur de Galicia. Pois ese era o proxecto que tiñamos, ese era o hospital que nos defendíamos, o hospital que queríamos, o hospital polo que traballáramos, e se fixo o proxecto. Non se chegou a licitar ese proxecto do hospital, pero a Xunta tiña incluso un plan de financiamento para ese hospital. En contra do que di o presidente da Xunta agora, que ese hospital estaba aí pero que non había forma de financialo, e que se non se facía este hospital non se facía ningún, temos que decir que está publicado no DOGA un plan de financiamento no ámbito do público a través dunha sociedade pública de investimento que permitía construir un hospital con cartos públicos, e o hospital era público, era xestionado desde o ámbito do público. É certo, construía unha constructora, a Xunta tiña que pedirlle os cartos a unha sociedade pública que conseguía os cartos fora, esa sociedade lle daba cartos aos Sergas que lle pagaba a constructora, e en un período de 10 anualidades estaba perfectamente estructurado o pago dese hospital. A construcción, solo a construcción dese hospital nos costaba sobre 430 millóns de euros, e isto está publicado no DOGA. Cando o Partido Popular chegou o goberno e se encontrou con este proxecto preparado, co proxecto do plan funcional feito, co proxecto hospitalario definido por unha empresa de diseño hospitalario que ganou ademais varios premios, o primeiro que fixo foi cargarse o modelo do hospital, cargarse o modelo de hospital público construído no ámbito do público e xestionado desde o ámbito do público, e decidiu facelo de outra maneira. Ca disculpa da crise, ca disculpa de que non había cartos, dixo, bueno, pois non podemos facer isto así. Primeiro paso, se cargou a Sociedade Pública de Investimento, os cartos previstos da Sociedade Pública de Investimento os dedicou a pagar a débeda, a pagarlle os bancos, a convertir a débeda dos bancos en débeda pública, e a tuvimos que pagar todas e todos nós. A eso dedicou os cartos que estaban previstos para construir o hospital, e entón decidiu que a única forma de facelo era a través dunha cousa que les chaman colaboración público-privada, que consiste en que o Sergas saca, licita un hospital, pero quen gana esa licitación é responsable de facer o proxecto constructivo definitivo do hospital, é responsable de construílo e é responsable de xestionalo na maioría das súas funcións como centro hospitalario, é dicir, os servizos que eles chaman non sanitarios, porque non hai servicios non sanitarios nun hospital. Todo o que pasa nun hospital afecta a saúde dos pacientes, por lo tanto, ese de servicios non sanitarios é unha falacia, porque que me diga que a limpeza que les chaman non sanitario non afecta a saúde dos pacientes. Sabedes o que pasa cas infeccións, por que paralizaron o traslado? Pois optaron por este modelo donde van a xestionar todo eso e son propietarias do hospital durante 20 anos. É dicir, o edificio, o hospital o que vamos agora, que vemos que é un gran hospital, moi bonito, tal,
Ese hospital non é o hospital que nos defendíamos desde o principio, non é o hospital que dá resposta ao plan funcional inicial, e non o é porque este hospital non ten hospital de pacientes, ese edificio xa o construíron, non ten esa área de investigación e docencia, porque eso tampouco construíron. Hai un área máis baixiña, mirando de frente á esquerda pola entrada principal, hai ali un área con un salón de actos, que incluso o salón de actos é máis ou menos igual que o do Meixoeiro, para o que pretende ser un gran hospital. Ni siquiera temos un sitio onde facer reunións, actos clínicos ou incluso asambleas dos traballadores, porque ese espacio é super reducido. Toda esa ligación con a investigación e a docencia, que era un proxecto estratégico para Vigo, porque non sei se sabedes, pero na Universidade de Vigo hai, tanto na área de ciencia como na área de enxeñería e telecomunicacións, se están facendo investigación relacionada ca biomedicina, e se están facendo investigacións moi importantes. Pois ligar esa investigación da Universidade de Vigo ca parte asistencial era o que podía aportar calidade a un hospital que non investiga é un hospital que non ten calidade. Pois ese proxecto con isto desapareceu, pero non só desapareceu eso, sino que se reduciu a superficie, e teño aquí os datos, porque os datos son os datos, é dicir, nos poden decir que mentimos ou incluso que exageramos. Teño que decir que levamos 3 anos dicindo que isto iba a pasar, dando estos datos que tiñamos, claro, agora están aí, agora o resultado é aínda, como logo vos comento, o resultado é aínda peor do que nos estábamos dicindo no peor dos escenarios. Pero teño que decirvos que o hospital non vai a ter laboratorio. A constructora sacou a licitación de un hospital que tiña laboratorio. Agora non vai a ter laboratorio, pero cá non lle vamos a pagar igual. A reducción dos metros cuadrados da área de diagnóstico, todo o que ten que ver ca radioloxía, co TAC, co escáner, con todo eso, se reduciu nun 60%, pasando de 4.405 metros cuadrados a 2.604. Non sei se vichedes unha nota que sacaron os xefes de servicio e os profesionais de radioloxía protestando porque non tiñan capacidade de facer as exploracións que se necesitaban para atender a toda a poboación que vai a ter ese hospital de referencia. Os profesionais desesperados dicindo que non podían facer o traballo porque non dispoñían de medios. As salas de radioloxía estaba previsto que tuviera 59 e ten 32. E isto por que é? Porque hubo un proxecto que quen o construiu foi a constructora, pero quen fixo o proxecto constructivo definitivo tamén foi a constructora, non o Sergas. E claro, se fai menos metros cuadrados, menos tecnoloxía e menos recursos, a construcción se abarata. E claro, todo eso son beneficios para a constructora. Pero non só eso, sino que un área que é dramática na área sanitaria de Vigo, que é a área de urxencias. Como sabedes, tiñamos 2 servicios de urxencias, aparte do de Bovisa. Tiñamos un servicio de urxencias no Seral e outro no Meixoeiro, que está nos picos asistenciais, que todo o mundo sabe cando van a ser, menos as autoridades sanitarias que non se enteran, todo o mundo sabe cando vai ir máis xente de urxencias, porque é de sentido común, pasa todos os anos, e pasa todos os anos será por algo, todos o saben, pero as autoridades sanitarias nunca toman ninguna medida para prever ese tipo de situacións. A saturación en urxencias ten que ver ca situación de urxencias, pero tamén é un síntoma da situación da área sanitaria. A urxencias chegan os pacientes, moitas veces chegan a urxencias cando non deberían de chegar, porque antes tiñan que ter pasado por atención primaria, pero que en atención primaria moitas veces temos listas de espera, porque non nos sustituyen. Cando eu estou de vacacións, ou se remato as miñas vacacións, non teño sustituto no centro de saúde, me están cubrindo os compañeiros, pois un día sí, outro non, e como poden. Entón, claro, eso xenera a lista de espera, fai que se atenda peor en atención primaria, e a xente acaba indo a urxencias, xente que non tiña que ir. Pois esa xente que vai, chega a urxencias, e se necesitamos ingresalo, resulta que non temos camas onde metelo, e se quedan atascados en urxencias. Non temos camas onde meterlos, entre outras cousas, porque se consentiu que se pechara a Cruz Vermella de aquí, que era unha saída para pacientes que non necesitaban hospitalización aguda, que necesitaban unha hospitalización de menos nivel, que poderían estar aí, pero tamén se pecha o Nicolás Peña, que era outro hospital de medicina interna para pacientes que podían estar aí un tempo antes de darlos de alta e descongestionar o hospital de agudos. É dicir, se foron pechando recursos e claro, nos quedamos cos pacientes en urxencias e claro, non temos onde meter a outro. E isto nos estaba pasando antes, pero que nos está pasando agora. E por qué? Por que nos pasa agora? Porque a área de urxencias, a superficie de área de urxencias se reduciu de 5.759 metros cuadrados a 4.291 metros cuadrados. Reduciuse un 25%.
estaba previsto que tuviera 72 camas de observación, para que unha vez que un paciente evoluciona, o pasamos unha cama de observación, para evitar saturar, non ingresalo, porque o mellor non é necesario ingresalo, en un día se vai para casa, pero temos un sitio onde telo dignamente, non nun pasillo, nunha camilla, e controlado, con profesionais para controlalo. Pois desas 72 camas vamos a ter 32 camas. Cal é a consecuencia desto? Claro, por que temos onte e hoxe un tapón en urxencias? Por que está saturado urxencias? Por isto. As cousas pasan por algo. Porque a empresa concesionaria decidiu reducir o tamaño da área de urxencias, dotala de menos recursos, pero cá non o vai a cobrar igual. Eso, bueno, pasa por isto e pasa tamén porque temos unha xerencia que organizou o traslado, que é unha verdadeira chapuza. Logo falarei do traslado. Que máis cousas hai que non ten hospital? Pois non ten as especialidades que tiña Povisa. Cando diseñamos este hospital decíamos, temos que aproveitar para os servicios que agora non temos na sanidade pública estén presentes neste hospital. E me refiro a cirurxía maxilofacial, a queimados ou a cirurxía da man, do nervio da man, que son 3 servicios de referencia que ten Povisa en exclusiva e que cada vez que necesitamos atención en unha desas especialidades lle temos que pagar a Povisa. A cousa engadida que a área sanitaria de Vigo é a área de toda Galicia que xenera máis pacientes queimados e sobre todo máis grandes queimados relacionados ca actividade industrial. Certo que diminuiu a actividade industrial, pero seguimos tendo máis pacientes queimados que toda a área, que toda Galicia. E resulta que na sanidade pública non temos unha unidade de queimados, porque este novo hospital non vai a ter ningún deses 3 servicios. Nin maxilofacial, nin nervio, nin cirurxía da man, nin unidade de queimados. Povisa ten unha unidade de queimados que tampouco sirve para atender a grandes queimados. Cando temos un gran queimado, temos que mandar a Coruña. Por lo tanto, seguimos tendo un déficit importante e vamos a seguir pagando a outra empresa privada para que se eleve tamén os nosos cartos en forma de beneficios. Ben, pois pasan estas cousas por cousas como esta. Pero hai outro elemento importante que tamén foi obxecto de debate, que é o número de camas. Algo que tería que ser tan evidente. Cantas camas ten o hospital? Non nos poden estar mareando con cantas camas ten o hospital. Nos desde o principio, cando vimos a reducción de superficie, que por certo non a enseñou o Sergas, vímola porque cando empezaron a construir a obra, afortunadamente, coñecemos xente que traballa ali da construción e conseguimos planos e conseguimos ver que a superficie que se estaba construindo non tiña que ver ca que estaba inicialmente prevista. Ben, entón nos decíamos desde o principio que este hospital non podía ter máis de 900 camas porque non lle cabían. E o levamos decendo nestos últimos 2 anos. E ademais, a empresa concesionaria contratou con unha empresa americana o control de calidade da construcción do hospital. E esa empresa americana, que se chama Yerensil, esa empresa publicou na súa página web un informe de que conseguira ese contrato dun hospital de Vigo que tiña 900 camas. Claro, cando denunciamos, rapidamente a empresa sacou eso da página, pero afortunadamente fixéramos unha captura desa pantalla e temos desde hai 2 anos esa información. O Sergas seguiu negando e sigue negando até hoxe, bueno, por lo menos onte, ou se non entrei, na página web do Sergas, que está a propaganda, porque non é información, está a propaganda do novo hospital, e sigue dicendo que a área sanitaria de Vigo ten 2004 camas, que se reparten do seguinte xeito: 1465 camas, que son as que tiña que ter o novo hospital, 422 o Meixoeiro e 117 o Nicolás Peña. En total son 2004 camas, que é a que a Conselleira de Sanidade se comprometeu a que tuviéramos na área sanitaria de Vigo e que se correspondía co proxecto, co plan funcional que nos diseñáramos desde o principio. Isto sí que daba resposta ás nosas necesidades sanitarias, estas 2004 camas. Pero sabedes cantas camas vamos a ter realmente na área sanitaria de Vigo? Pois vamos a ter 1260, 744 camas menos. E vos digo por qué. Porque o novo hospital de Vigo non vai a ter 1465 camas, de ninguna maneira. O propio xerente, cando comezou e anunciou o traslado, recoñeceu que o novo hospital de Vigo tiña 845 camas. Por eso digo, peor todavía que o peor escenario que nos decíamos, que eran 900. 845 camas son as que ten o novo hospital. Pero é que, claro, o hospital Meixoeiro, que iba a ter 422 camas, vai a ter 347 camas, porque teñen que facer obras para meter ali con calzador o laboratorio central que non quixeron facer no outro hospital. O sea, fan un novo hospital con espazo para un laboratorio e deciden non poñer ali un laboratorio, ali teñen que poñer un laboratorio de resposta rápida
para probas de 24 horas e o laboratorio, o gran laboratorio central, o van a poñer no Meixoeiro, que necesita facer obras e que necesita, polo tanto, disminuir o espacio para camas. Polo tanto, perdemos camas de hospitalización no Meixoeiro, que xa non vai a ser un hospital especializado en oncología. Se esqueceron da especialización en oncología e vai a ser un hospital que vai a ter unidades de medicina interna, de traumatología, de cuidados paliativos e algunhas outras unidades máis, e ali vai estar pois dermatología ou oftalmología, outros servicios. É dicir, fragmentando unha vez máis a atención sanitaria. En lugar de especializar o Meixoeiro nunha cousa, o que fai é fragmentar, continuar a fragmentación e con menos camas. E ademais, o Nicolás Peña, que iba a manter camas asistenciais para pacientes, sobre todo de medicina interna, que eran 117 camas, ao final non vai a ter esas 117, sino que vai a ter 68 camas, que son as que están no Rebullón, porque van a pechar o Rebullón e os pacientes psiquiátricos crónicos van a pasar do Rebullón para o Nicolás Peña. E, polo tanto, vamos a disminuir o número total de camas de 2004 a 1260 camas. Entón, claro, así pasa que hoxe, se queremos ingresar no novo hospital, hoxe, que un día que non ten por que haber máis patoloxía da media, que non un día de inverno, despois de unha etapa de frío, non estamos con un pico de gripe, nin estamos con unha onda de calor, no? Hoxe un día normal e resulta que o novo hospital está petado. Están metendo pacientes en servicios que non son os que lle corresponden, porque onde hai un oco. Me contaba, xente de neuroloxía, que na unidade, nas camas de neuroloxía lle querían meter un paciente que estaba en urgencias cunha apendicitis aguda, que non podían operar aínda, que iban a ter que operalo, pero non o podían operar aínda, e o querían meter nunha cama de hospitalización de neuroloxía, que non ten nada que ver, donde non pode facer un seguimento directo dun paciente que en calquer momento se agudiza e hai que operar inmediatamente e unha emerxencia. O sea, a situación é, esta é a situación. E por que é esta situación? Por que pasa isto? Pasa porque quen fixo o plan constructivo, o proxecto constructivo definitivo do hospital, é a constructora. E por que o fixo? Porque a Xunta de Galicia puso no pliego de licitacións que lle concedía a constructora, a esa unión que non é só unha constructora, a Unión Temporal de Empresas do novo hospital, lle concedía non só que o construía, senón que fixera o proxecto constructivo definitivo. E estas son as consecuencias. Este hospital non está feito en función dos intereses dos pacientes, nin para dar resposta a ese plan funcional de necesidades que fixéramos durante 2 anos máis de 2000 personas traballando nel. Non. Este hospital está feito como un centro de negocio para a Unión Temporal de Empresas que se constituiu para explotar ese negocio. E, de feito, a dirección do hospital, a figura preeminente que anda por ali e que o que máis manda, se chama, o seu título é xefe de explotación. Non digo máis. Ese é o xefe de explotación da concesionaria. E inconcebible, pero é así, isto é real, e ese xefe de explotación se permite decirlle aos profesionais sanitarios que estamos ali de aluguer, pois mire, non me poñe aí nada, non me pegue nada nesa parede, non me clava aí ese corcho, non me deixe esas caixas aí, faga o favor que te máis aí, onde as metemos? Ese é o xefe de explotación, que o único interés que ten, claro, é que vayan pacientes, que aparquen no parking, que consuman a cafetería, que metan monedas nas máquinas de vending. Ese é o seu negocio. O seu negocio non son os pacientes. Aproveitase de que ten ali os clientes cautivos, que somos os pacientes que vamos ali, aproveitase deso para facer negocio. E este é o hospital que temos. E o temos, insisto, porque a Xunta de Galicia decidiu cambiar o modelo do hospital e pasar a facer un hospital privado en lugar dun hospital público. E durante 20 anos, cando menos, se non facemos nada, vamos a ter que aguantarnos con esta empresa concesionaria e con estas consecuencias. Pero, ademais de todo isto, ademais de que hai este defecto xa de base, este conflicto de intereses entre a propietaria da empresa, a propietaria do hospital e o personal sanitario, hai outros problemas maiores. E é que tuvimos aquí moi mala sorte cos xerentes. Tuvimos aquí uns xerentes nesta área sanitaria que viñeron aquí, algúns a pasar o tempo, outros viñeron aquí de executivos agresivos a comerse o mundo e a organizar todo isto en 3 días, pasando por riba de quen fora, que se acabaron queimando e marchando e deixando isto plantado uns meses antes do traslado. E agora este último que chegou aquí se encontrou con un papelón, porque nada do que lle dixeron que estaba organizado estaba organizado. E como hai unha decisión política de abrir este hospital en este momento, porque hai un interés político en abrirlo agora, por eso se fixo a apertura en estas condicións, pois tuvo que comerse o marrón de abrir este hospital pasara o que pasara. É dicir, o seu objetivo era cumplir o programa. Había unha intención política de abrir o hospital antes de que convocaran as eleccións.
das eleccións que vai haber ahora a finais de ano. E claro, un traslado de unhas características deste non é fácil de facer, iso é certo, porque non é como se fala de que é como o traslado do Hospital de Lugo, non é como o traslado do Hospital de Lugo. No Hospital de Lugo había un hospital e un hospital novo. Ese hospital que había xa se trasladaba en bloque con todos os servicios e con todo ao hospital novo, e todo o personal se movía dun sitio para outro. No Hospital de Lugo, entre que planificaron o traslado e o fixeron, tuveron 9 meses os profesionais para ir indo ao hospital, vendo o sitio onde ian a traballar, vendo o aparatase con que ian a traballar e familiarizándose con o novo hospital. Aquí en Vigo se fixo todo en un mes. Os profesionais, hasta 2 días antes, non sabían a onde ian a traballar e chegaban ao hospital co paciente ao lado e se atopaban con que non sabían onde estaba o material e moitas veces con material que non había. Si seguides as redes sociais, veredes testemunhas de persoas desesperadas que chegaron ali de cardioloxía, por exemplo, que é espeluznante, e o xefe de servicio de cardioloxía xe na televisión dicindo que o traslado foi estupendo e que non pasou nada. Non pasou nada porque hubo profesionais que se volleron ao seu coche, volveron ao Hospital Xeral, apañaron o material que puideron e o baixaron para poder atender os pacientes. Por eso non pasou nada. Non porque estuvera planificado o traslado, non porque os profesionais superan onde iban a traballar, non porque o material estuvera esperando polos pacientes, porque eso é o que non pasou, nada deso pasou. O traslado se fixo, un traslado máis complexo co de Lugo, en moito menos tempo, sin o que se chama, o que se tiña que facer, que se fixo en Lugo un plan de acollida dos profesionais. Os profesionais tuveran, pois, o perfil do seu sitio, vas a traballar con este aparatase, ao lado tes isto outro, se necesitas isto, está aquí, para ir de aquí a aquí tes que ir por aquí. Hai xente perdida con un paciente nunha camilla buscando onde recorralo. Todo eso que había que facer non se fixo, pero como o cronograma de traslado era un cronograma político, decidiron facer o traslado a toda costa. As obras iban con retraso, nós desde os sindicatos o avisamos, incluso eu son da CIGA e desde o meu sindicato presentamos denuncias en Inspección de Traballo porque nin siquiera se fixo unha avaliación dos riscos no posto de traballo e se empezou a traballar sin facer esa avaliación previa dos riscos, e logo se viron as consecuencias. Nos chamaron de todo por decir que había que paralizar o traslado hasta que se fixera a avaliación de riscos. Nos chamaron de todo. Tuveron que paralizar o traslado porque efectivamente había riscos de contaminación no aire porque mantiveran as obras, non fixeran a limpieza aceitada e en esas condicións realmente non se podía trasladar o personal. E nos atopamos un día ca desagradable noticia de que habendo 200 personas ingresadas ali, teñen que parar o traslado e teñen que decir que hai contaminación ambiental. E os 200 que están ali, e as súas familias, e a xente que teña que ir para ali, en todo eso non pensaron. E isto pasa porque o hospital é un hospital privado e porque houve unha decisión política de abrilo en estas condicións. Pero, e pensaremos, claro, pero se o Sergas contrata con unha empresa e no pliego de condicións técnicas non está posto como ten que ser o hospital, pois efectivamente había un pliego de condicións técnicas e o Sergas dixo, vamos a facer un seguimento para que a empresa concesionaria faga o que ten que facer, vamos a controlar o que fai a empresa. Pero que fixo para controlarlo? Lle encargou, se publicou no DOGA, lle encargou o control e o seguimento da obra, da construción a Galaria. Galaria é o que queda do Meztec de antes, non sei se vos acordades, que ten dúas partes. É un invento destos privatizador precisamente de cando Feijóo estaba no Sergas e con Romei Becaría creou varias fundacións que levamos aquí en Vigo moitos anos loitando para tiralas abaixo. Conseguimos tiralas todas menos este residuo que nos queda aquí de Galaria, con traballadores estupendos por outra parte, porque hai unha unidade de cirugía cardíaca e de cardioloxía intervencionista ali de primeiro nivel que ahora se integra no Sergas, que é o natural, pero esa parte de Galaria que é unha parte tipo oficina técnica ou asesoría, pois o Sergas encargou a esa parte que fixera o seguimento, pero no DOGA puso encargamos a Galaria que faga o seguimento desa obra ou ben directamente ou ben contratando a terceiros, e iso publicouse no DOGA. E que pasou mentras tanto? Mentras tanto había unha señora que se chama Ana Sánchez, que era viceconselleira da Consellería de Sanidade en Madrid, con un conselleiro de Madrid que se chama Güemes, non sei se vos sona, que foi o que privatizou esos primeiros 7 hospitais que se fixeron en Madrid, co mesmo modelo que o de aquí, que os deixou sin laboratorio, sin radioloxía, que privatizou todo o que poidou. Pois a viceconselleira é Ana Sánchez, que é galega, é inspectora médica, ten a súa plaza de inspectora en Pontevedra. Pois xusto cando estábamos con estas movidas, veuse de Madrid para Pontevedra, tomou posesión da súa plaza
e ao cabo de un mes pediu unha excedencia. Pediu unha excedencia e na súa casa, a única experiencia de ser un cargo político do Partido Popular, ocupou cargos aquí tamén antes de estar en Madrid no Meixoeiro, ocupou outros cargos políticos do Partido Popular, pois se deu para a súa casa, montou unha empresa unipersonal con domicilio social na súa casa, e isto está todo documentado, e curiosamente Galaria decidiu concederlle a unha empresa un contrato por 4 millóns de euros para que fixera o seguimento desa obra, e yo, por casualidade, yo concedeu a empresa desta señora. Claro, entón esta señora era quen tiña que facer o seguimento da obra, garantizar que todas as cousas que estaban nese pliego de prescripcións técnicas que se chama, se fixeran así. O resultado, como vimos agora, é que non se fixo ningún seguimento. Esta señora non estuvo aí defendendo os intereses da sanidade pública, non estuvo defendendo os nosos cartos, estuvo traballando para a concesionaria, consentiu que se fixera todo isto. E esta señora é a que sigue facendo seguimento de que o traslado se fai ben e de todo isto. Entendedes? Por que pasa o que pasa? É que me preocupa que están salindo no Faro, na Voz e nos medios moitas cousas que pasan, pero nunca sabe por qué. Nunca sabe por que pasan as cousas que pasan. Eu creo que é importante que saibamos que todo isto pasa por estas cousas. Cousas como esta son as que están condicionando a calidade da nosa asistencia sanitaria. E vamos a ter un hospital que nin vai a ter capacidade de atender a toda a cidadanía, nin siquiera a que tenga asignada, non no futuro, porque este hospital, o concerto dura 20 anos, pero que este hospital está pensado para que durara 50 ou 60, como durou o Hospital Seral. Se agora xa non ten capacidade de atender, que vai a pasar dentro de 10 anos, de 15, de 20 anos? Con que nos vamos a topar? Con un hospital que nace pequeno, sin servicios, e que ademais os poucos servicios que temos que son referencia para o resto das áreas, bueno, nos quitaron recientemente referencias de alta especialización e as mandaron para Santiago. Recordades, bueno, non sei se recordades, pero hai un ano e pico nos quitaron algunha das especialidades que aportaban máis calidade ao ámbito do Chubi. Esos os pasaron para Santiago. O único servicio que tiñamos que facía trasplantes aquí era o servicio de hematoloxía. O servicio de hematoloxía, bueno, teño que decir, eu non traballo no Seral, por lo tanto podo decir, no Seral e no Meixoeiro hai profesionais estupendos, hai servicios que fan investigación con recursos cero, é dicir, dedicando o seu tempo e o seu esforzo. Hai servicios punteiros en moitas especialidades na nosa área sanitaria, afortunadamente, porque temos profesionais que se preocupan por facelo, non porque a administración o facilite, porque ten personal investigador que aporta non só investigación, sino en cartos ao sistema con contratos en precario, con contratos que lle renovan ano a ano, que non lles queren regularizar a contratación. É dicir, esas personas que aportan máis calidad ao sistema casi son os que están peor contratados. Pois iso o temos. E temos un servicio como de hematoloxía que é un servicio punteiro a nivel de todo o Estado e desde logo a nivel de Galicia, un servicio punteiro, donde as profesionais, as hematólogas, teñen moito empeño en manter a súa calidade e en manter un servicio que son os trasplantes de médula, que é o único trasplante que se facía na nosa área. Se vechedes o Faro de Ose, veredes que nos vamos a quedar sin trasplantes de médula. E me vou a parar un segundo solo, sin ánimo de enrollarme moito máis, e os vou a contar o que pasa con ese servicio, porque me parece que é un síntoma, un indicador do que está pasando con este hospital. Os trasplantes de médula, bueno, pues afortunadamente os necesitan poucas persoas, pero as que o necesitan é vital, entre vivir ou non vivir. O sea, un trasplante de médula é unha intervención complicada con un paciente que necesita que lle poñan unha médula nova. Para poder facelo, antes hai que ingresalos no hospital e telos illados durante cando menos un mes. Entón, lle baixamos as defensas de todo, cando están sin defensas, lle trasplantamos a médula e logo lle remontamos as defensas. E en ese período de tempo teñen que estar nunha sala illados donde malamente poden recibir as visitas dos familiares. Claro, entón, que pedían as hematólogas, porque son casi todas mulleres, que pedían as hematólogas para os seus pacientes, non para elas, sino para os seus pacientes? Hasta agora tiñamos 3 salas de illados donde se podía facer o traballo, pero se estaba generando lista de espera. Entón elas plantearon, se vamos a facer un hospital para 50 anos, cada vez temos máis pacientes, temos mellor tecnoloxía e podemos trasplantar a máis pacientes e darlle máis calidade de vida, vamos a aproveitalo e vamos a facer 9 salas. Vamos a pedir non 3, sino 9 salas para facer trasplantes de médula e ademais elas fixeron un plan dentro dese plan funcional das necesidades que vos decía, elas escribiron un plan funcional pensando tamén nos pacientes e dixeron, pois necesitamos que as salas de pacientes illados non se xa unha sala de hospital pintadas de blanco e con un mobiliario estándar dun hospital, porque ali vai estar unha persona 2 meses
ou 3 meses, e home, cando menos que este mínimamente confortable. Entón, que as paredes estén pintadas de alguna cor agradable, que o mobiliario se poda esterilizar, pero que sexa un mobiliario con un aspecto que non sexa de hospital, que teñan wifi gratuita, son unha barbaridade, que teñan wifi gratuita na habitación, porque hai tablets que se poden limpiar, que teñen resistentes a auga e se poden limpiar, e poderían estar con un tablet accedendo a internet. Home, que unha das paredes da sala fora de cristal, porque os seus familiares desde outro lado podían, ainda que sexa por teléfono, velos, e ademais, se pasa algo que un sanitario non teña que abrir a porta para ver que pasa dentro, bueno, pues isto é o que pedían. Ademais pedían, home, os familiares de vez en cando poden ir a visitarlos, se teñen que duchar, poñer un traxe especial e entrar ali, pois que tuveran un sitio para deixar a roupa, con unha taquilla, unhas duchas ali próximas, donde cambiarse, e que puderan estar ali vendo, e que ademais tuveran un sitio onde comer para non ter que salir dali, volver a ducharse, a cambiarse, que tuveran ali un sitio para comer, unha saliña mínima onde puderan comer e estar acompañando o seu familiar que está ali, pechado durante todos esos meses. Eso é o que pedían, é dicir, unhas cousas do outro mundo. Claro, lles dixeron que sí, eso está no plan funcional, desde a Consellería. Teño que decir que mentras se fixo hospital foi un misterio para todos. Cando o Partido Popular se encargou de volver a falar do hospital, dixo, bueno, o plan funcional que teñamos non nos gusta, vamos a facer algunhas modificacións. E nomeou non os 2000 traballadores que fixeran ese traballo previo, sino nomeou un suposto grupo de expertos. Nunca nos dixo que foi ese grupo de expertos. Nunca vimos unha reunión dese grupo de expertos. O certo é que se sacaron un plan funcional do que non temos noticias, non publicaron ese plan funcional. Entón, claro, nos levamos tempo reclamando coñecer quenes foron os expertos e cal foi ese novo plan funcional para contrapoñer co outro. Os profesionais tampouco tuveron oportunidade de saberlo, e cando chegaron ali, os de hematoloxía quedaron alucinados, porque o que eles pediron non tiña nada que ver co que se atoparon. Non tiñan 9 salas, tiñan 6. Non eran salas convencionais, pintadas de blanco e con mobiliario do hospital. Non tiñan unha parede de cristal, as paredes eran todas opacas. Ni siquiera había un cristal na porta. É dicir, para ver o que pasaba dentro había que abrir a porta dun paciente illado. Non había un espacio para que os familiares puderan cambiarse de roupa, ducharse e poder deixar ali a súa roupa. Non había un espacio onde comer. Por suposto, a wifi, se a querida teñen que pagar a concesionaria. Esta é a situación que se atoparon. Claro, en esta situación, elas, as hematólogas, dixeron, así non podemos, porque non podemos meter aí un paciente e telo aillado, non só dos xérmenes, sino tamén da súa familia, durante un mes, 2 ou 3, porque entón se morre de outra cousa, non do problema de médula. Entón, claro, así non pode ser, temos que articular un mecanismo para poder facelo. Se pasaron meses mandando escritos á dirección, a dirección respondendo que esas salas reunían as condicións técnicas, e claro, as hematólogas dicían, nos non discutimos as condicións técnicas, nos o que decimos é que aí non podemos meter un paciente. Resultou que tampouco reunían as condicións técnicas. Hubo que facer amaños, hubo que facer reformas, e se aceptou unha medida provisional, di a xerencia, vamos a ver se provisional, que era, en lugar de 6 salas, deixar 5, e unha reutilizala para facer de vestiario para os familiares, un espacio de logística para todo eso. O sea, en lugar de 6, vamos a ter 5 e en moitas peores condicións. Pero que a maiores desto, agora, o xoves pasado, nos enteramos que unha vez que se empezou a funcionar no hospital e xa se definiron as plantillas, pois resulta que o personal de enfermería, que é un personal fundamental nos hospitais, porque é que se encarga da continuidade de cuidados, o personal de enfermería que hai estudios, e en algunhas outras charlas poño os estudios porque é moi claro, é de sentido común, pero tamén hai estudios científicos que din canto máis personal de enfermería cuidando os enfermos, menos complicacións e menos mortalidade. Canto menos personal de enfermería, máis complicacións e máis mortalidade. Eso que dio sentido común, hai estudios feitos en miles de pacientes en centros de hospitais que atestiguan eso. Pois que pasa? Que ali van a ter máis camas, máis pacientes ca mesma plantilla de enfermería. Entón, as hematólogas responsables dos trasplantes din, en estas condicións non podemos garantizar unha atención de calidade dos pacientes. Non podemos garantizar que os 4 que non puderon trasplantar en esta temporada, porque claro, non podían illar un paciente e logo trasladado, un paciente illado non o podían trasladar. Entón paralizaron, uns meses antes do traslado, paralizaron os trasplantes. E agora que iban a empezar os trasplantes, tuveron que decirlle aos pacientes que non nos podían trasplantar, que en estas condicións non podían facer en Vigo e que os iban a ter que mandar a Santiago. Claro, para unha familia, claro, resulta que os trasladan a Santiago
E en Santiago sí que van a contratar personal, pero aquí non. Hai un empeño en non dotar de recursos a esta área sanitaria. E nos vamos a quedar, eu espero que non, mañán hai unha reunión ca dirección, desde a Xunta de Persoal, todos os sindicatos vamos a defender que hai que facer as contratacións que sexan necesarias para manter os trasplantes aquí, non vamos a consentir que os leven, pero non é ninguna garantía. Pero conto isto porque é un indicador de onde están os intereses. Os intereses, claro, dos trasplantes non é un negocio importante para o parking, porque esos son poucos e non meten o coche abaixo, entón, esos son pouco negocio. Entón, non lles importa nada, lles importa deixar un espacio grande para a cafetería, os espacios comerciais que van a abrir próximamente, eso é o seu negocio, que facturen. Estos non lle importan cumplir un expediente técnico que ni siquiera, porque hai cosas que non cumple e algunhas cosas que non conto porque son tremendas, bueno, só unha. As médulas teñen que conseladas con nitróxeno líquido. O nitróxeno líquido ven en uns depósitos que están fora do hospital por razóns de seguridade, que se van por unha conducción hasta unha sala donde, unha especie de grifos onde se verten unhas cubetas. Unha parte dese nitróxeno líquido desborda. O nitróxeno líquido ten dous problemas, un que consela e outro que desplaza o oxígeno do aire e non se nota. Entón a xente se pode marear a parte do oxígeno sin ser consciente de que se está mareando. Podemos ter un disgusto porque alguén se pode morrer ali sin que nos enteremos. A sala onde se traballa ten que ser unha sala estanca, porque se o nitróxeno líquido cae non se pode ir por os lados. Os traballadores que están ali teñen que traballar sobre unha tarima de madeira para que o nitróxeno líquido vaya para baixo e os traballadores teñan os seus pés un poquinho altos, porque non se lle conservan os pés. Cousas difíciles de entender. Resulta que a sala onde puseron as fontes de nitróxeno líquido non teñen tarima, e non vos preocupedes, nos vamos a dar uns banquiños, os subides ao banquiño e traballades desde o banquiño. Le puseron un paleo. Sí, pero estanca, pois non estanca. Resulta que, eu creo que por casualidade, tampouco temos que pensar mal, resulta que puseron esa sala xusto enfrente dos locais sindicais. E o nitróxeno líquido vai en fin, non digo máis, é casualidade, pero bueno, parece unha broma, pero isto é así, isto é así. O levamos denunciando desde que fomos a primeira vez ali, e ose que leva funcionando o hospital, ose que xa está aquel cheo, estábamos de preventiva mirando a ver como podían solucionar o problema. O sea, non conto máis porque é espeluznante que todo podemos, de verdade. Bueno, pois a pesar de todo isto, a pesar de todas estas malas noticias, a pesar de todo este desaguisado, a boa noticia é que isto temos que convertilo no noso hospital e temos que traballar para convertilo no noso hospital, temos que recuperarlo para o público e esa é a boa noticia, que é posible facelo. Temos que recuperar ese hospital para o público, temos que conseguir, igual que hubo unha decisión política de facelo dunha maneira, ten que tomarse a decisión política de facerse de outra, e para iso temos que presionar os políticos, e temos que elegir políticos que aposten pola sanidade pública e non pola privatización. Ese será o primeiro paso. O segundo paso será revertir para a sanidade pública ese hospital, e os cartos que estaba previsto gastar nese cano de 70 e pico millóns de euros cada ano, gastalos en poñer este hospital en condición, para que ese sexa de verdade o noso hospital. E iso é no que temos que traballar agora. Creo que demos un exemplo a todo o mundo ca manifestación que houve o día 3. Foi unha manifestación espectacular. Pero serviu? Sí, serviu. A todo o mundo non. A algúns creo que pareceu ben. Bueno, a algúns que non lle pareceu ben. O presidente da Xunta pareceulle que éramos uns irresponsables. Sí, claro. En fin, cando, de verdade, teño que decir que os que convocamos a manifestación fomos tan irresponsables que lesimos de data para convocala cando en principio remataba o traslado. Para que non nos acusaran de interferir co traslado, pusemos a manifestación o día 3, que era o día que pechaban as urgencias do Seral, para que non nos acusaran de interferir co traslado. Si coincidiu co traslado foi porque foron uns ineptos e tuveron que suspender o traslado, pero nós cando a convocamos con bastante responsabilidade, que se alguna cosa somos os sindicatos da sanidade responsables e comprometidos, bueno, pues que a atención dos pacientes, e o presidente da Xunta nos chama non os convocantes, aos convocantes irresponsables e os que viñeron a manifestación manipulados, inconscientes e que non sabíamos a lo que íbamos. Unha falta absoluta de respeto. Pero a pesar de todo, eu creo que sí que sirve para que os políticos que teñen que decidir se van a medir moitísimo máis. Cousas de privatización que tiñan pensado dar, incluso medidas de privatización que xa tiñan publicadas as licitacións, non foron adiante pola presión que estamos facendo. Temos que seguir presionando para que non fagan máis cousas e para que no momento político adecuado cambiemos de políticos
e ese hospital se recupere para o público. E esa é a presión que temos que manter. Desde a xunta de persoal tampouco vai a cambiar o mundo, pero pensamos que é importante dicirlle aos Sergas que os traballadores estamos dispostos non a facer esa folga dun día, senón a facer moitas máis hasta que esta situación cambie, e por aí vamos a ir. Entón, o día 13 temos convocado unha folga na sanidade. Sabedes que as folgas na sanidade casi vamos a traballar igual, porque os Sergas pon servicios mínimos que son máximos. Nos lles decimos, unha folga hai que poñer os servicios mínimos un domingo. Un domingo se atenden as urgencias, non morre ninguén, non hai ningún problema, tal, pois resulta que poñen de servicios mínimos moito máis que un domingo. En algúns servicios poñen máis xente a traballar que nun día normal. Entón, claro, realmente o seguimento da folga, din, no que se dio a folga un 3%. Claro, porque 97 estaba de servicios mínimos. Claro, que unha tomadura de pelo os datos que nos dan despois. Pero queremos facer esa folga con unha chamada de atención á cidadanía e decirlle, primeiro, darlle as gracias pola participación na manifestación, pero de toda a área, viñeron buses de todos os sitios, de verdade, foi espectacular. Entón, dar as gracias con esta folga e dicirles, nós tamén estamos, porque isto mude, os traballadores estamos concienciados de que isto ten que mudar, de que é posible mudalo, e nos vamos a comprometer con ese cambio real, con ese cambio de hospital privado a un hospital público. Entón, bueno, pues estas charlas sirven un pouco para explicar por qué está pasando o que está pasando, porque temos que ter claro que o problema ven dunha decisión política de facer un hospital privado, ven de poñer a unha empresa privada a controlar e facer o seguimento da obra que en realidad formaba parte do enemigo, ven de que está feita ao servicio dos intereses da empresa privada e desa concesionaria e dos seus amigos, ven de todas estas cousas, veñen estas cousas que estamos lendo no Faro e na Voz que están pasando esta temporada. E, polo tanto, pedirvos que participedes activamente nas movilizacións e que un pouco isto que estou contando aquí, pois con unha certa tranquilidade que non sempre temos a oportunidade de contar, porque parece que hai un certo morbo por cousas que producen morbo, pero non por contar por que pasan as cousas. E esas non nos la deixan contar en ningún sitio. Entón, estamos facendo ese traballo de contárvolo a vos aquí tranquilamente e que vos o espalledes un pouco por aí. E nada, por la miña parte nada máis, e abrimos un turno de preguntas, si queredes, e comentamos. Sí, será por denuncias que Bien, apoyos en esas denuncias. Sí. Claro, para recuperar o hospital para o público hai dúas formas de facelo, e temos experiencias en outras comunidades e en outros países onde se utilizou este modelo de colaboración público-privada. Unha forma é rescatar a concesión pagándolle a concesionario o lucro cesante. Claro, aquí eso é, por lo menos agora, en este momento, casi sin empezar a ter plazos a concesión, é moi difícil de rescatar así. A única posibilidad de rescatalo con un mecanismo que poda ser asumido pola facenda pública, con cartos públicos, é rescatalo por incumprimento das condicións da licitación. Claro. Para eso, desde o principio, presentamos denuncias, para intentar ter precedentes apresentados, para ir deixando o terreo abonado para que cando haxa políticos que de verdade aposten pola sanidade pública teñan onde agarrarse para poder utilizar ese mecanismo. A primeira denuncia que presentamos foi no momento mesmo da licitación. Como plataforma en defensa da sanidade pública, como só sanidade pública, presentamos unha denuncia contra a licitación en Santiago. O Tribunal de Santiago admitiu a trámite a denuncia. O Sergas tuvo que argumentar por que elixiu como modelo de construcción e de xestión o modelo público-privado en lugar do modelo público, porque a normativa lle obligaba a justificar que o modelo público-privado era máis eficiente para os cartos públicos que o modelo público de construcción pública convencional. O Sergas dixo que utilizou para esa argumentación un informe polo que pagou 200.000 euros dunha empresa que é PricewaterhouseCoopers, da que forman parte coñecidos líderes do Partido Popular, e que esa empresa justificou esa bondade, digamos, do modelo público-privado. E ademais, o xuiz nos dixo que nós, da plataforma, non éramos parte interesada neste negocio e que, polo tanto, non podíamos demandar a ninguén. A empresa concesionaria nos acusou, esta segunda parte que vou contar agora, nos acusou de que non pudo conseguir o financiamento dos cartos para construir o hospital no mercado, porque nós da plataforma estábamos constantemente poniendo queixas, denuncias e todo eso, e lle dificultábamos o seu negocio. E lle pedía ao xuiz que nos condenara por un montón de cartos, que afortunadamente o xuiz tuvo sentido común e non nos condenou, pero estuvo a punto de condenarnos por varios millóns de euros, que era o dano que a empresa decía que non se fixera. O sea que por pouco salimos trasquilados desa primeira denuncia. Entón, cambiamos de estrategia. Estamos denunciando cousas concretas, pero hai unha que é sustancial, que
A concesión se basaba nun modelo público-privado que ten unha característica, que o financiamento se fai, di o propio pliego de condicións, a risco e ventura da concesionaria. É dicir, a concesionaria o Sergas lle garantiza uns beneficios do investido de entre un 8 e un 10%, pero co risco de que a empresa ten que conseguir os cartos no mercado para facer a construcción. Se a empresa consigue os cartos nun mercado con un interés baixo, vai a sacar moitos máis beneficios. Se resulta que necesita pagar intereses máis altos para conseguir os cartos, vai a ter menos beneficios. Ese risco e ventura do financiamento permitía que en Eurostat, o sistema de contas da Unión Europea, permitía que esta inversión en este hospital non computara para o déficit público. Entón o Partido Popular tiña moito interés en baixar o déficit público. Entón fixo unha trampa, isto é unha trampa. Lle permitiu este contrato con financiamento a risco e ventura da concesionaria para que non figurara no déficit público. O canon vamos a pagar igual. O sea, hipotecados estamos igual. Pero ese canon non se vai a pagar co capítulo de inversións, que eso sí computa en déficit público. Se vai a pagar co capítulo do gasto corriente, que os cartos que os Sergas ten dedicados a pagar o funcionamento do día a día dos centros de saúde e dos hospitais. Por lo tanto, vamos a estar hipotecados durante 20 anos no funcionamento do día a día dos centros de saúde e dos hospitais. Pero que a empresa non foi capaz de financiar a obra a seu risco e ventura, non foi capaz de conseguir os cartos fora, e de feito o hospital estuvo parado un ano. E sabedes que non o denunciamos moitas veces, o hospital estuvo parado un ano porque a empresa, cando se fixo a licitación, estaba obligada a poñer en riba da mesa o 25% do capital necesario para a construcción. Unha vez que se botou ese 25%, o outro 75% que tiña que financiar no mercado non o conseguiu financiar. E non o conseguiu financiar porque a Xunta foi tan lista que lle adxudicou a unha unión temporal de empresas que tiña tres patas: unha constructora, un grupo de bancos e un grupo de asencias ou xestoras de servicios sanitarios. O grupo de bancos tuveron un ollo clínico de que era Caja Madrid, Caja de Ahorros del Mediterráneo, Caixa Nova, esas que foron un desastre e que logo tuvimos que rescatar e que algunhas se vendieron por €1, esas eran as que iban a financiar o hospital. E resulta que non foron quen de facelo. Entón, como se construiu de verdade o hospital? Se construiu con os 25% con cartos que aportaron as constructoras, pero outro 75% con cartos que conseguiu a Xunta a través dun crédito no Banco Europeo de Inversións e no ICO. Ese crédito estamos pagando todas e todos, non está pagando a concesionaria. Con esos cartos que pagamos todas e todos, os damos á empresa. A empresa construye e logo inda por riba e pagamos o canon. Claro, isto é así, tal cual. Entón acabamos de, unha vez xa visto como se remataba a construcción, unha vez visto que hai varios incumplimentos, é para justificar o tema das denuncias, todo iso que estou contando. Entre o que se licitou e o que se construiu non ten nada que ver. Entón tamén aí se incumple a normativa europea de libertade de concurrencia a unha licitación, porque se as outras empresas superan que o que se iba a construir era diferente ao licitado, participarían aí de outra maneira e podían terse elevado o concurso, e houve entón tamén hai un incumprimento. Entón estas cousas todas as acabamos de denunciar diante da Unión Europea. Claro, e ademais deso estamos preparando unha denuncia ao fiscal, un informe fiscal con unha denuncia por todos os problemas que está vendo relacionados co que o traslado. Todos os problemas estos que vos decía, de que non se fixo avaliación de riscos, de que non se tuvieron en conta un montón de factores e que nos atopamos con todas estas situacións. Todo isto tamén o vamos a hacer dentro do xulgado. Todo isto pensando non en que o xuiz nos dé razón, porque vai a ser difícil, pero que cando menos abrir a porta a que cando haxa unha decisión política de rescatalo, pois se poda rescatar sin pagar o lucro cesante. E se está de verdade posible facer ese rescate para o público. Pero por que... Estaba primero allí. Sí, tú. Sí, yo quería preguntarte el número de camas que tenemos públicas actualmente y las que públicas actualmente y las que había antes. Y camas privadas también concertadas. Porque eso siempre es una duda. Tenemos un hospital semi-privado o semi-público, ¿no? Que siempre es el que ha condicionado la medicina en la ciudad, las construcciones, todas. Hoy me fijé que ha sido construido en el año 73 el hospital de Bonisa. Y se habla poco de eso, pero que realmente, por ejemplo, tú dijiste que había 3 unidades que no se van a hacer. Eso no es la constructora la que lo decide. Eso é unha decisión política. Política sanitaria. Y detrás está un centro privado que quiere
seguir manteniendo. Claro, es un número de personas trabajando en la ciudad, claro. Y eso es un tema. Pero para eso, precisamente cando contaba que para poder facer este desenvolvemento de plan funcional se chegou un acordo no ano 2006 donde se contemplaba que pasaba con Povisa. Por ejemplo, Povisa ten uns traballadores, tampouco queremos botarlos á rúa, e nos defendemos que a sanidade pública ten que asumir a todos os pacientes de referencia e que a sanidade privada ten que xogar un papel subsidiario da pública. Hai partes que probablemente non se podan desenvolver na sanidade pública e que esa que derivar a un centro privado. Entón, facer con Povisa un concerto por actividade. O acordo do ano 2006 lle mantiña a Povisa ese carácter de concerto por actividade. Pois, se hai unha lista de espera moi grande de varices, pois unha parte se poden operar en Povisa. Se hai unha lista de espera moi grande de cadeiras, unha parte se poden operar en Povisa. Ese era o concerto, ese era o futuro de Povisa, de acordo co acordo da sanidade do ano 2006. Cando se chegou a ese acordo para manter o traballo, que ademais o acordo contemplaba que había que manter o traballo, o emprego de Povisa, que Povisa tiña no ano 2006, foi cando se empezou a desenvolver o resto, para unha vez garantizado ese emprego. Camas públicas, o que vos decía, as que vamos a ter agora, o comentaba antes, vamos a ter 1260, vamos a ter 845 no Cunqueiro, vamos a ter 68 no Nicolás Peña, que van a ser só os crónicos de psiquiatría, e vamos a ter 347 no Meixoeiro. E cantas había? Había 600 no novo hospital, había 422 no Meixoeiro e 177 no Nicolás Peña. É dicir, vamos a quedar máis ou menos igual, vamos a ter algunha cama máis, pero a cambio de ter algunha cama máis, o hospital novo e privado nos vai a costar moito máis cartos. Fechamos o Rebullón, fechamos o CIES, fechamos o Centro de Especialidades de Colla, fechamos a Doblada, o Centro de Especialidades, e fechamos o Hospital Sanal. Lo que ves en excelencia, claro. Centro de referencia regional. Exactamente. Perdemos alta especialización, deixamos de ser referencia a alta especialización, non vamos a ser referencia para o sur de Galicia para o cancro, pero hai un aspecto que sí que me interesa remarcar, que non falei, porque, bueno, hai moitas cosas que, claro, non podo comentar, pero como Povisa condicionou o desenvolvemento desta área sanitaria, porque a primeira pedra está no Meixoeiro. O Meixoeiro, cando se planificou o Meixoeiro antes das transferencias, o que se lle pedía un Insalud que fixera un hospital alternativo ao Hospital Seral, non un hospital complementario, un hospital que permitira asumir a todos os pacientes, que tuviera posibilidades de desenvolverse, de crecemento, e que se fixera nun sitio que permitira facer un hospital modular con posibilidades de crecer. Pero claro, aí estaba Povisa. Entón, o Meixoeiro xa naceu condicionado pola existencia de Povisa. Para manterlle o concerto con Povisa, Meixoeiro naceu como un hospital complementario do Seral, con carácter de hospital Seral. Entón había servicios que estaban no Seral e no Meixoeiro, servicios que en lugar de estar xuntos e collendo volumen e capacidade para ser servicios máis competitivos, estaban cada un no outro, e en lugar de estar defendendo os intereses de todos, o que estaban é peleándose uns cos outros. E tuvemos dous hospitais con servicios separados, enfrontados entre sí, traballando con modelos diferentes, e que foi un obstáculo para o desenvolvemento da atención especializada na área sanitaria de Vigo. E iso naceu condicionado pola existencia de Povisa. Claro, os mismos que condicionaron o Meixoeiro a Povisa son os que defendían ese cuarto hospital, os que decían que na área de Vigo había que facer un cuarto hospital, e entón aí foi cando nosos da plataforma empezamos a decir que o que había que facer era o primeiro hospital e cargarnos todo o demais e pasar a unha estrutura de atención especializada fragmentada a unha estrutura dun gran hospital de referencia con outra cousa que non dixen, con outra cousa que é fundamental, achegar unha parte de atención especializada á cidadanía e integrar esa parte de atención especializada con atención primaria, e esos son os centros de alta resolución. O proxecto inicial contemplaba que nos anexos do novo hospital, do Hospital Seral, os anexos que quedan medio valeiros agora, que dan ali a Pizarro, que ali se fixera un centro de alta resolución para a área do centro de Vigo, e que se fixera xa, no mesma vez que se facía o novo hospital, se fixera un centro de alta resolución do Morrazo, para que o xente do Morrazo non tuviera que ir ao novo hospital a facer probas e consultas de especializada e todo isto. E ademais estaba previsto que se fixera no futuro un centro de alta resolución no Valmiñor e outro no Baixo Miño. Este era a foto final da área sanitaria, porque o proxecto do hospital, ese plan funcional de que vos falaba ao principio, que estuvimos 2 anos para facelo, non só era para o hospital, non só era para facer un hospital, era para remodelar toda a área sanitaria, incluída a atención primaria. A atención primaria, daquela estábamos traballando en unha cousa que se chamaba Plan de Mellora de Atención Primaria,
un plan de mellora da atención primaria que supoñía poñer a atención primaria en condicións de resolver máis problemas dos que resolvía e que menos xente tuvera que chegar ao hospital. Ese plan de mellora que foi un modelo en todo o Estado, e aí sí que podo presumir, porque aí tamén estaba desde o principio negociando ese plan de mellora e traballando nese plan de mellora, pois cando chegou o Partido Popular se cargou o plan de mellora. Incluso personal de atención primaria que xa estaba contratado e que se iba a consolidar nos orzamentos do 2009, cando sacaron os orzamentos do 2009 botaron abaixo os seus contratos e perdimos personal de primaria. Desde o 2009 non hai ningún contrato a maiores en atención primaria, todo o contrario, estamos baixando de personal. Entón, ese modelo de área sanitaria nova que estaba previsto facer se quedou concentrado nun hospital sin todo o demais. Entón, efectivamente, o Visa condicionou, a decisión política de facelo así condicionou e perdimos unha oportunidade histórica de ter un área sanitaria que dá servizo a un área moi dispersa, moi envellecida, con grandes núcleos urbanos e con pequenas povos, aldeas. Eu traballei de médico en Filgueira 3 anos, que está a 1 hora do Meixoeiro, que estaba de referencia, nun consultorio perdido, en unhas condicións intolerables. O sea, todo eso había que mudarlo. Para eso era facer o gran hospital, para mudar tamén toda esa situación. E claro, por eso é realmente unha oportunidade perdida. Mira, Manuel, dijiste hace un rato que todas las negligencias con las que os encontrasteis una vez inaugurado el hospital, que el juez, que no, todo eso no se escucharía. No, todavía presentamos denuncias en Inspección de Traballo, estamos pendientes de que Inspección de Traballo se pronuncie. O problema que temos que a Inspección de Traballo é que a Inspección de Traballo non sanciona a Administración. O único que lle podemos decir a Inspección de Traballo é que inspeccione as condicións nas que se fixo o traslado e as condicións nas que estamos traballando e que faga recomendacións. Só pode facer recomendacións. A Administración non se pode sancionar a sí misma. A unha empresa privada sí abre un acta de inspección e ademais con tempos de tal e isto en tanto tempo e se non sanción e tal. A Administración non. Entre eles se protexen. É así, O sea, entonces estamos... No. A ver, y nosotros como ciudadanos, yo como ciudadana y como paciente, yo quiero hacer algo. Sí. Entonces, ¿qué puedo hacer? Pois sempre que se vaya a un sitio hasta colas para esperar e tal, hai que reclamar. Temos que acostumbrarnos, claro, non enfrentarnos. No había hojas de reclamaciones. Non había. No había. Yo ya desde el primer momento que entré en el hospital... Pois se non hai no hospital, pois ir á dirección provincial. Ahora, pero no había. No había. Sí, después de esperar 1 hora y media por ella, claro. Hubo gente que llamó a la policía. Sí, non había, non. E aparte cambiaron o sistema de reclamación, que foi outra denuncia que fixemos tamén. 1 hora y media. Claro, a reclamación, hasta agora, se podía presentar unha reclamación en calquera momento do día, porque en urgencias, a xente que estaba en urgencias... Sí, que te diga, Sí. Pois agora non. Ahora non, ahora hai un horario de reclamación. Es que cada vez así nos é lo todo. pone más Así é todo. Como usuario, non é paciente. Atención usuario, sí. Así é todo, sí que hai cousas que facer. Temos que con isto que estamos contando aquí, contalo, que se expanda esta idea, porque de verdade, eu que son moi de negociar, eu que son moi de intentar solucionar problemas chegando a acordos, en este momento penso que con esta administración, eu penso honestamente, que con esta administración non temos nada que negociar. Temos que facer que se vaya. No se le escucha. No se le escucha. Pero que non se lle escoitan, eu son delegado sindical desde hai bastantes anos, xa pasaron varios xerentes pola xerencia mentras eu era delegado sindical, eu falei con casi todos os xerentes, estando moitas veces en desacordo, pelexando, pero podías falar con eles e tal. Co xerente anterior que se marchou, que foi o que deixou esta situación que temos agora, era imposible falar. Eu creo que foi co único que acabei levándome mal personalmente, porque que non había posibilidades. Tiña a súa folla de ruta clara e iban ao que iban, non era posible. Eu creo que non é posible negociar. Entón, o que temos que facer é presionar para que, e o digo claramente, sin ningún tipo de maquillaxe, para que lle teña un custe político e que veñan outros políticos que decidan mudalo. E iso é o único que podemos facer. Pero sí podemos facer cousas. Primeiro, intentar non enfrentarnos cos traballadores que están intentando no hospital, e hoxe hubo moitos problemas en urgencias, a verdad que foi penoso. Sí, a situación en que estaban os compañeros de urgencias correndo dun sitio para outro, en obstetricia, o primeiro de obstetricia, correndo dun sitio para outro para intentar paliar a situación e que a xente non pasara mal, pero claro, é que é imposible. Entón, claro, moitas veces os usuarios se cabrean cos que están ali dando a cara. Claro, pois intentar non cabrarse o que están dando a cara e intentar protestar onde hai que protestar, eso é unha cousa. E outra,
ser claros e contundentes cando decimos que non queremos este modelo, que non queremos políticos que aposten por este modelo. Eso é a solución. Tenemos dos preguntitas máis e ya acabamos. Dúas cousiñas. Primeiro, na atención usuario que eu saco, danche dúas follas a escoller, unha que se a entregas ali e outra para entregar no teu centro de saúde. Diferencia hai alguna entre unha e outra? Pois non sei, unha son de sugerencias e outra de reclamacións. Eu faría de reclamacións. Eu collín a que hai que entregar ali porque como teño que ir todos os xoves, pois aproveitei e collín ese, entrego a mañana. Esa é unha. A outra, acabo de ler na prensa unha noticia, como non me fío nada da prensa, quería saber o dos trasplantes de médula. Igual cheguei tarde, igual xa comentei eso porque é un síntoma. Eu son paciente de hematología e por eso interésame. Claro, pois iso comento nas charlas e que eu ademais vin o plan funcional de hematología. O sea, vin o que as hematólogas querían facer no novo hospital e vin o resultado, o contei aquí e claro, é que non ten nada que ver, as hematólogas están, vamos, claro, desesperadas ca situación. Está todo el personal desesperado. Sí, sí, e ahora vamos a ver se conseguimos, o contei aquí tamén, mañá hai unha reunión coa xerencia e todos os sindicatos vamos a ir ali a decirlle que non vamos a consentir que se leven os trasplantes aquí. Porque é intolerable que se leven. E se queren levar os trasplantes volveremos a convocar unha manifestación na porta do xerente, porque aquí sí que o xerente o que ten que contratar, e é por non contratar personal, pura e duramente, por aforrar cartos do capítulo 11. As instalacións xa... As instalacións conseguiron un acordo para facer un arreglo transitorio para cada 6 salas quedarse con 5 e poder medianamente ir empezando a traballar. Porque es que as habitacións non son para trasplantes. Hai moitas outras enfermedades que teñen que estar aí. Sí, xa contei aquí un pouco, sí. Pero conseguiron un acordo ca xerencia para intentar habilitar un pouco o tema que a xerencia se comprometeu que fora transitorio. Despois de decirnos que todo estaba moi ben, agora o xerente di que, bueno, unha vez que rematemos co traslado vamos a ter que plantexarnos as obras que temos que facer. Quedan dúas preguntiñas. Pois a verdade é que moi bo. Hubo apoios do concellos de toda a área sanitaria, viñeron autobuses, pero e de presionar políticamente eu sei que tamén. Jurídicamente? Pero xurídicamente é difícil, Sí, xurídicamente os pasos que se podían dar xurídicamente os temos todos abertos para intentar cubrir todo o abano de posibilidades, pero os concellos non teñen capacidade de recurrir xurídicamente, non, o sea, a vía judicial hai que facelo con claridade e tendo un objetivo, que o objetivo é conseguir revertirlo sin pagar o procesante. Non é tanto conseguir con xuiz bote atrás a concesión, porque eso é difícil que o xuiz o consiga, porque eles, os de aquí que están facendo a privatización aquí, aprenderon moito dos de Madrid, foron por detrás e en lugar de ir directos van así. Entón, claro, están facendo todo collendo con pinzas todo o que fan xurídicamente. Entón temos moitas máis dificultades. O tema de Madrid, por que en Madrid hubo un xuiz que paralizou? Aparte de que o xuiz paralizou porque había unha presión popular importante, pero que conste, a presión en Vigo, as manifestacións en Vigo en defensa da sanidade pública son moito máis grandes que calquera das de María Blanca de Madrid. É dicir, non nos infravaloremos na nosa capacidade de resposta, Dimos unha resposta moi superior a que deu a cidadanía de Madrid. De feito, en Madrid fixeron 7 hospitais como este e non hubo ninguna manifestación. Hubo unha manifestación cando quixeron un hospital público convertirlo en privado. Aí sí que hubo unha movida, porque entón os médicos que estaban aí se preocuparon e entón sí que se moveron, entón salieron no periódico. Pero fixeron 7 hospitais como este e non se moveu ninguén, O sea, nós aquí somos un exemplo para moitas áreas. Eu estuve en Cataluña estos días pasados e en Cataluña, que lle están privatizando todo, non son capaces de movilizarse con isto. Estaban alucinados ca nosa manifestación que fixemos aquí. O sea, que non nos infravaloremos por isto, En eso sí que somos, e a vía judicial estamos levando todo estamos tratando de abrir o abano de posibilidades ás denuncias e por eso estamos indo paso a paso. Sería moi útil ter unhas recomendacións, ainda que non pode sancionar a Inspección de Traballo, ter unhas recomendacións da Inspección de Traballo pedíndolle reformas da situación. Se tiveramos eso, entón, eso nos podría ser unha ferramenta tamén para logo ir a vía judicial. Estamos traballando en esas posibilidades. Tú. Unha pregunta sobre a vía judicial. Todas as denuncias que tens presentado
se as presentou solamente a plataforma SOS ou van incluir as asuntas de personal, sindicatos, bueno, os sindicatos de médicos, os sindicatos de enfermeros, que tipo de denuncia, non? E despois si se pode acceder a un tipo de denuncia a Comunidade Económica Europea, non? Que está de moda está, porque isto, según o plantexas ti aquí moi ben, isto, vamos, se pasa totalmente das normas que hai en calquer país europeo. E despois, que xa me contesta, solamente vou decir unha cousa. A única forma de revertir, penso eu, na miña opinión, este hospital, este roubo, este atraco, este xenocidio, porque para min isto é un xenocidio, é a movilización entre os profesionais da sanidade e o povo. Non me gusta iso de Ciudadano, non me gusta porque Ciudadano parece que é da cidade solo. Entonces non me gusta falar de ciudadanía, de todas estas cousas. Entonces considero que esa é a única vía que hai, a vía que pode levarnos a facer algo, porque, de feito, se isto metes judicialmente, pasarán os anos aí eternamente. E despois, con esta administración que temos, en mans de quen está, olvídate, A única forma aquí é de boicotealos, de chegar incluso pois a desobediencia, joder, a desobediencia civil, de chegar ali e de non pagar o parking, home, sin faltarlle aos profesionales, sin faltarlle a nadie, pero a desobediencia civil é o que temos que chegar, é a única solución que lle veso eu. Dentro, claro, de unhas normas, bueno, de todo isto, non? Políticamente incorrecto, pero a única forma é esa. Entón, considero que os sindicatos deben de incidir en ese tema na ciudadanía, non só en, bueno, en toda que esta presentación, desde logo, está moi ben feita, está fenómena, pero as alternativas considero que o punto principal é a movilización. Bueno, pois, estou tan de acordo contigo que a plataforma SOS Sanidade Pública naceu aquí en Vigo. Aquí en Vigo temos plataforma en defensa da sanidade pública desde hai máis de 25 anos, que estábamos defendendo primeiro contra o Medtec, e logo defendendo as melloras da área sanitaria. Era unha plataforma que sabíamos que a sanidade pública era manifestamente mellorable e estábamos defendendo melloras para a sanidade pública. E a plataforma de Vigo era unha alianza entre traballadores da sanidade e povo e cidadanía, ainda que non che guste. Era os sindicatos que estamos representados na sanidade, pero tamén as asociacións de veciños, tamén asociacións de enfermos, tamén partidos políticos. Esa é a plataforma da sanidade de Vigo. Cando vimos que o ataque era de tal magnitude, nos juntamos con outras plataformas de Galicia e aquí en Vigo fixemos unha proposta, que era facer unha plataforma de plataformas que agrupara todas as plataformas que estábamos defendendo cada un o seu. Pois, por exemplo, os de Valdeorras defendían a área sanitaria e defendían o seu hospital e a súa área sanitaria. Eu fui ali a falar moitas veces da estrutura das áreas sanitarias, aceptando a proposta de Vigo de facer unha plataforma de plataformas, non xa para defender melloras, sino para defender a sanidade pública. Unha alianza entre os traballadores da sanidade, que somos os que temos máis información, e a cidadanía e a xente, os pacientes, e nos podíamos transmitirlle os problemas, pero tamén decir que por onde teníamos que tirar para as solucións, porque eso o sabemos. Agora, non solos non podemos, e a proba que non solos non podemos é o que pasou en Madrid. En Madrid esos 7 hospitais se privatizaron porque os sindicatos o plantearon como un problema laboral e se enfrentaron ca privatización como un problema laboral. Esperanza Aguirre desacreditou os sindicatos e non conseguiron parar os hospitais. Aquí paramos moitas cousas porque na que non somos conscientes o hospital está aí, é certo, pero o proxecto era que 20 e tantos centros de saúde se fixeran igual que este hospital, con un modelo público-privada, que o centro de saúde fora un centro comercial, onde houbera unha peluquería, onde houbera un comercio e tal. Ese era o proxecto dos novos centros de saúde. E iso paramos. O proxecto era privatizar a esterilización e tamén o paramos. Había outras cousas que iban a privatizar. O novo hospital non conseguimos pararos, pero o novo hospital vai a ser a súa tumba política. Temos que facer que eso sexa a súa tumba política. E aí sí que contamos ca cidadanía, por eso facemos estas cousas. Eu, claro, a min gostame moito falar estas cousas, pero non veño aquí porque me guste falar, veño aquí porque estou convencido que solo se eu consigo contar isto a xente con unha certa calma, a xente vai a entender e vai a defendelo ali onde este. E iso é a alianza entre os traballadores. Cos sindicatos claro, no ámbito da sanidade temos 7 sindicatos, algún deles corporativos. É certo que a manifestación hubo o sindicato médico corporativo, porque hai médicos que están en sindicatos médicos corporativos, pero outros médicos non estamos en esos sindicatos, o sea que hai médicos tamén na plataforma e que estamos defendendo isto, e hai moitos, afortunadamente,
Pero hai algúns médicos que están no sindicato médico corporativo que dixeron que esta manifestación era unha manifestación política e que borráramos as súas siglas do cartaz e que non querían aparecer. E entón por eso no cartaz da manifestación non aparecen as siglas do sindicato médico. O día seguinte da manifestación, bueno, sacaron un comunicado que éramos máis os que máis apoyaban. Claro, pues oye, benvidos a loita, benvidos a os que se poñen en primeira línea, ¿no? Claro, ahora non hai ninguén que se atreva a dar un paso atrás, ahora estamos todos aí, vamos a convocar a folga todos. Pero é certo que sí, que estas cosas pasan. Non me contestaste o de Europa. O de Europa. O dicen antes, presentamos unha demanda na Unión Europea utilizando a propia normativa europea. O presentamos recientemente e saliu na prensa. Estuvemos vendo, necesitábamos presentalo como unha asociación que tuvera personalidade xurídica. Entón, a plataforma SOS Sanidade Pública non ten personalidade xurídica, pero hai unha asociación de profesionais de sanidade que si ten, que é a Asociación Galega de Defensa da Sanidade Pública, da que eu formo parte, e moita outra xente, que está tamén na plataforma. Entón, esa asociación que si ten personalidade xurídica presentou a demanda no nome da súa Sanidade Pública e da Xunta de Personal, todos juntos. E a presentamos outro día para que a Unión Europea considere que non se cumpriron as condicións da licitación. O explicaba antes por o tema do financiamento, a risco e ventura da concesionaria que non se cumpriu. Entón sí que tamén utilizamos a porta da Unión Europea. Unha pregunta. No hospital de día, para os enfermos que precisan de intimidade, como non hai nin cocinas, para ni nada, está un dos bombonas ou camas detrás de unha columna como esta, ves así, e detrás o enfermo. Sí. Eu cada vez que vou por aí alucino. Nin biomos, nin nada, este son unhas das que ten que estar detrás da columna. Claro, pues eu vou por ali bastante e, claro, me van contando todas estas cosas que son alucinantes. Que non pensen que necesitan... Faltas de entregar escritos, o demás, pero como non poden tocar nada, porque o hospital é da concesionaria, decir, por que pasa eso? Pasa porque o hospital é da concesionaria e non quere tocar nada. O sea, non se toca nada, non se pon aí un bioma, non se fai unha parede aí para separar e ter un espacio de intimidade, non se toca nada. E durante 20 anos é da concesionaria. E se queremos tocar algo, hai que facer un proxecto que o fai a propia concesionaria e o temos que pagar con euros a maiores da concesión. Bueno, rematamos porque se non nos aquí un día de mañana. Conversas que nos dá, esperemos que sigamos contando con él para que nos sigas contando como vai todo. Esperemos que non faga falta. Pero bueno, se non este problema que está resolto, vendrán outros. E non te preocupes que problemas vamos ter sempre. Sí, vamos con dos problemas. Para as persoas que estades aquí afectadas ou que coñezades.